doblar o parque público de vivendas e multiplicar por moito máis o parque de vivendas con protección social en colaboración público-privada, como decía ahora Diego. Isto hai que ir facendo, hai que ir dando pasos, non se pode parar, hai que urbanizar, hai que construir edificios e, polo tanto, como aquí en Vigo, onde tenemos a maior aposta de Galicia nese sentido, 250 millóns de euros investidos en vivenda pública, o que faremos é ir dando pasos para cumprir ese obxectivo. Falaba agora coa conselleira, imos intentar, con todos os riscos que ten os plazos na construcción neste momento, que a finais do ano que ven as primeiras vivendas de protección pública da Xunta de Galicia, as novas vivendas que se engadirán as que xa hai tempo que foron feitas aquí en Navia, sexan unha realidade, e seguiremos hasta cumprir os obxectivos ambiciosos que nos temos marcado de ao redor de 1.600 novas vivendas aquí en Vigo de protección pública da Xunta de Galicia, entre as que provemos directamente e as que promovemos en colaboración público-privada. O ser un día especialmente importante porque este edificio que acabamos de anunciar con este investimento de casi 8,5 millóns de euros se sube ademais o futuro, como decía o presidente do clúster, como nos explicaron os arquitectos, estas técnicas de construción novas, a construción chamada industrializada, que permite aforros de tempo, permite superar moitos dos obstáculos, moitos dos atrancos que agora mesmo enfrontan moitísimas obras en Galicia, noutras comunidades autónomas, de non topar a man de obra especializada no momento da construción en que tería que estar, imprevistos de todo tipo respecto aos pedidos, inclemencias meteorolóxicas. Todo isto, este tipo de técnicas, poden axudar a superalos, ademais de que, como recordaban os arquitectos, asegurar unha calidade, ademais falando de vivenda pública, isto é especialmente importante, unha calidade incluso superior a construción estándar nestes elementos que se incorporan ás edificacións mediante estas técnicas. Por lo tanto, isto que é tan importante, queremos cumprir o comprometido e queremos cumprir, ademais, nos prazos, ou facer todo o posible para que os prazos que deamos sexa unha realidade, salvando sempre os imprevistos que se producen. E isto é futuro, isto é eficiencia, é sostenibilidade, e, como comentábamos agora na visita a Parcela, estamos todos seguros que, se se siguen facendo as cousas ben, o que era unha novidade que empeza en Galicia, que outras comunidades autónomas xa están preguntando, pedindo información, fixándose no exemplo que estamos dando para tamén facelo nas súas promocións, dentro de moi pouco tempo será unha realidade xeralizada e aí veremos as vantaxes de ter sido pioneiros e de empezar antes que ninguén. Por lo tanto, seguimos traballando. Ese compromiso de pasar de 4.000 a 8.000 vivendas nunha legislatura, ímolo cumplir. Ese compromiso de facer miles de vivendas en colaboración público-privada tamén, e ese compromiso donde máis se vai ver de toda Galicia é aquí en Vigo, donde a Xunta de Galicia é a administración que agora mesmo está dándolle resposta á primeira demanda, me atrevo a decir, da sociedade nestes momentos, da xente nova especialmente, pero non só da xente nova.